Os héroes unen ata os rivais políticos. Arturo Fontán, nado en Sanxenxo, levaba 20 anos vivindo en Canarias. O pasado abril, mentres pescaba, viu como unha muller estaba a afogarse e non dubidou en lanzarse a salvala. Conseguiu poñer a muller a salvo, pero o sanxenxino foi engulido polo mar. Os médicos non puideron facer nada para salvar a súa vida. Hoxe, o pleno da corporación da súa vila rendeulle unha homenaxe. Eu creo que o valor da xente non se mide coa forza, sino que se mide co corazón. Está claro que Arturo, isto que fixo porque tiña un corazón que non lle cabía no peito. La verdad es que es un acto que merece este reconocimiento que se está dando hoy y que Sanxenxo se siente muy orgulloso de tener este vecino. Creo que para min é un verdadeiro héroe, eu sempre vou a recordar, creo que este acto é máis que se dedica unha calle ou que faga falta en Sanxenxo, creo que o merece. E o mínimo que podemos facer, e o máximo que podemos facer, por desgracia, é elevar a maior altura posible o que é o seu nome, a súa xenerosidade. Arturo se diferencia porque en ese minuto de decisión tomou a decisión de ser valiente. No pleno extraordinario acordouse outorgar unha medalla honorífica a título póstumo e propoñer o seu nome para unha das rúas do concello. Sin duda é o pleno máis importante que celebramos nesta legislatura. Convocámolo en recordo e recoñecemento a un héroe, Arturo Fontán Bouzas. Toda a corporación estamos de acordo en concederlle a medalla do Concello a título póstumo e que unha das nosas calles leve o nome de Arturo Fontán Bouzas. A familia mostrou o seu agradecemento polo apoio recibido. Primeiro trasladar o meu agradecemento a toda a corporación. Creo que Arturo non pudo nacer nun concello mellor. Levábamos 20 anos juntos e non había día que non falase de Sanxenxo. Eu estaba sempre orgullosa del, pero demostrou que non puden estar casada con a persona mellor. Gracias. No pleno estiveron presentes máis de 50 persoas para arroupar a familia.